O Colexio Oficial de Farmacéuticos de Pontevedra acolleu na xornada de hoxe a presentación dunha nova fundación que se fará cargo do financiamento de medicamentos e tratamentos médicos de persoas en risco de exclusión social, que, exentas ou non do copago farmacéutico, non poden facer fronte aos custes da medicación. A diario, en las farmacias, pues atendemos a personas que no se encuentran en este grupo de exentos de pago, pero por su situación económica pues no pueden afrontar esos 8 euros de copago o no pueden adquirir otros medicamentos imprescindibles para su salud. Igualmente, las personas que aún estando dentro del grupo de exentos de pago tampoco pueden acceder gratuitamente a los fármacos no financiados, pero que son muy necesarios para ciertas enfermedades llamadas leves. O Ministerio de Sanidade cifra en 2,1 millóns as persoas que non retiran os medicamentos prescritos por razóns económicas e, segundo datos do CIS, uns 100.000 galegos non poden pagar as súas venciñas e deixan os tratamentos. Hai que salientar que a falta de adherencia ao réximen terapéutico conduce a unha serie de múltiples consecuencias, tanto clínicas como económicas, derivadas do incremento da morbilidade e da mortalidade observada nestes casos, que teñen un risco máis alto de sufrir recaídas, complicacións, secuelas e inclusive morte prematura, cun importante incremento de consultas e ingresos hospitalarios urxentes con custes adicionais derivados que isto representa. O Banco Farmacéutico de Galicia inicia a súa actividade cun fondo de 73.000 euros, recadados por medio de actos benéficos como o torneo Manolo Martín e a achega de particulares e empresas. O obxectivo é alcanzar os 100.000 euros, para o que se recorrerá ao micromecenado. Ademais de financiar o tratamento de persoas sen recursos, dende o Banco Farmacéutico de Galicia intentarase sensibilizar a poboación sobre o uso responsable dos medicamentos. Además de, para lo anteriormente mencionado, la Fundación Banco Farmacéutico de Galicia surge para sensibilizar a todos los gallegos y gallegas de que, aunque hay muchas personas que no pueden acceder a los medicamentos que les son recetados, hay muchas otras personas que están llevándose para casa medicamentos que al final no tienen uso y que bueno, se pierden en sus casas. Entonces, también vamos a intentar concienciar sobre la necesidad de únicamente recoger aquellos medicamentos a los que realmente le vamos a dar uso. A Fundación xa ten iniciado o contacto con concellos galegos para financiar conxuntamente os medicamentos. Cada unha das partes achegaría o 50% do custe dos mesmos. En Pontevedra xa se comenzaron os trámites para a colaboración.